certamente as galegas e os galegos temos unha forma intelixente de humor que nos diferencia e que nos fai auténticos. Elbrita, Dora, Lurditas, Merceditas e todas estas amigas que temos ao salir da porta da casa, topámonos cunha brava. A brava é unha seña de identidade nosa, non? A muller, esa muller voluntariosa, e confrontalas con aspectos máis xenerais da actualidade, pois como pode ser a tecnoloxía, topar a Lurditas na leira que se aparezca un dron chejándolle a porta da casa cun libro de Larpeiros, por exemplo, ese tipo de humor, ese absurdo é o que me gusta a mí representar nas viñetas. Moitas veces está inserida nas súas propias viñetas a crítica, porque eu creo que todo artista, en este caso, pois un humorista gráfico, pois debe estar pendente de todo o que acontece na sociedade. Pero non é só reírse, senón que maneira de cachar como somos realmente. Iso é fundamental. A técnica de dibuixo e demais, iso pode ter moitísima xente. Davila é un orgullo para todas e todos nós. E que, ademais, esta exposición vaya da man da Asociación de Sordos de Galicia e que tamén traballemos para que todo o mundo teña a capacidade e o dereito para poder disfrutar de todo aquilo que nos fai grandes, pois todavía fai que esta exposición teña moito máis valor. Non había accesibilidade nos temas culturais a nivel nacional. Entón, é unha ativa innovadora, a Diputación apostou por isto, é moi accesible, é a través dun formato QR, no que estará unha audioguía e un signoguía.